Vengo próximo día 25 de novembro en la ciudad de Ferrol. CIGA Administración Pública vai a celebrar o seu séptimo congreso. Vamos a facer un encontro despois de 4 anos para avaliar o que supuxeron unha vez máis a continuidade nos recortes tan de dereitos laborais e sociais para os traballadores das administracións públicas e o que supón de eliminación xa de servizos públicos e de plantillas en todo o que o conxunto da administración pública. Recordamos que vamos a facer análise pormenorizada do que supuxo continuar coas políticas tan agresivas, estas políticas neoliberais tan agresivas que en estes últimos 4 anos supuxeron a eliminación e liquidación de miles de servizos públicos que, unha vez máis, veñen e están avaladas con 2 acordos de carácter sindical que recentemente veñen de ser asignados durante este ano 2017. Para nós, supón, unha vez máis, unha dura ataque, un duro ataque o que as administracións públicas. Por un lado, no mes de marzo deste ano 2017, dentro do marco de negociacións dos presupostos para o 2017, a Administración Central do Estado enmarcou dentro desas negociacións a asignatura dun acordo coas centrais sindicais presentes na mesa de negociación, ou sea, nomeadamente, Comisións, UGT e CESIF. Xa en aquel momento, por parte da nosa central sindical, por parte de CIGA, nos opuxemos rotundamente a, primeiro, por un lado, asinar ese acordo e logo tamén fixemos a observación que a asignatura por parte destas 3 centrais sindicais supoñía avalar, por un lado, as políticas tan agresivas que habían tido o Partido Popular en concreto coa desaparición dos servizos públicos e das súas plantillas e co recortes de carácter laboral e social que estamos e estábamos tendo os traballadores das administracións públicas. Non contentos con isto, aquí na Xunta de Galiza, no mes de outubro e dentro do marco do que é a negociación dos presupostos para o próximo ano 2018, tamén escenifican o mismo acordo. Volven a falar e chaman o acordo de estabilidade nas administracións públicas, o centran e o queren centrar aquí en Galiza, e volvemos a decir o mismo. Evidentemente, isto é un calco do que se fixo no mes de marzo en Madrid. Volven outra vez a darlle o parabén as políticas de austeridade e de recorte e de suicidio que están tendo cos servizos públicos aquí en Galiza o Partido Popular a través da Xunta de Galicia. As 3 organizacións sindicais que tamén teñen presencia na mesa xeral aquí en Galiza. O sea, xa, outra vez, unha vez máis, Comisións, UGT e CESIF asinan e danlle o parabén, en este caso, tamén a administración aquí da Xunta de Galiza. Dende logo, este mal chamado, primeiro, acordo de estabilidade, o que se lle podría chamar en primeiro lugar e antes de nada, en todo caso, sería un acordo de reducción de temporalidade. Como todo o mundo sabe tamén, a estas alturas, as plantillas das distintas administracións públicas están con unha tasa de temporalidade exagerada, ou sea, moitísimo. Nunca na vida tuveron tanta eventualidade as plantillas das administracións públicas. Estamos falando casi dun 40% do seu persoal con contrato eventual. En todo caso, repito, pois sería un acordo de reducción de esa temporalidade. Nunca vai a ser ninguna estabilidade para as plantillas, ningún aumento das plantillas. Volve a significar tamén aquí, coa connivencia destas 3 centrais sindicais, o renunciar, o recuperar calquer tipo de carácter, xa non só de carácter económico e social que nos veñen laminando aquí en concreto na Xunta de Galiza, sino que tamén renunciar aos cuadros de persoal que contábamos pois no ano 2010. O renunciar á perda de todos estes empregos durante todos estes anos para nós é moi, moi, moi grave, porque este acordo volve a contemplar tamén, unha vez máis, tasas de reposición. E as tasas de reposición en este momento, todos e todas tamén sabemos o que significan.
única e exclusivamente cubrir baixas do exercicio anterior, co cual isto que quere decir que no ano 2018, a partir do ano 2018 se vai aplicar este acordo, co cual solo se vai a ter en conta as baixas que se poidan producir no ano 2017. E o resto dos anos nos olvidamos xa. Evidentemente, para nós, calquera dos dous acordos, tanto que se asinou en Madrid como este que se vende ser asinado aquí en Galiza, supón un ataque frontal ao que son os servizos públicos que se ratifica cos anteproxectos que en este momento están enriba da mesa aquí en Galiza e o do Estado español en este momento tamén está paralizado pola inestabilidade política que ten o goberno español. Pero, ambos os dous ratifican e veñen a concretar as políticas destructoras sobre os servizos públicos aquí en Galicia.